Vamos. Boa tarde. Para mí é unha satisfacción enorme, unha delicia estar aquí en Vilamartín de novo. Teño hoxe tres razóns fundamentais. Unha delas, que quizá moitos non coñecen, é que parte dos meus ancestros eran de aquí, do concello de Vilamartín. Meus avós tiñan casa aí na plaza de Xosé Luís Núñez, da que só queda, me parece que o escudo. Eu de nino acordome da casa cando ocupaba casi toda a mazá. Outra razón que me move a vir hasta aquí é que tres amigos van presentar un libro. Prestar un libro, nacer un libro sempre é un acontecemento. E cando os autores son da categoría destos tres amigos, pois moito máis acontecemento. Xa vexo que teñen un público importante. E hai unha terceira razón que é o tema do libro. A mí apasionoume sempre, desde nino, os contos, as lendas, as costumes dos povos. Confeso que non tiven avós. Eu nacín sin avós, morreron eles antes que eu. Non tuven esa sorte que teñen outros. Agora que estaba lendo un pouquiño do libro antes de empezar, para min este libro, que este é o meu, que xa apaguei, pois, para min este vai ser o meu avó, porque vai ser o que me vai a contar o que non poden escoitar dos meus avós. Ou seja, que é un bon regalo para aqueles ninos e maiores que non tuveron a suerte, a dicha, a de escoitar as sabias verbas dos nosos pais e avós. Tampouco tuve lareira. Mellor dito, tiñamos tamén dúas lareiras, porque meus avós tiñan casas por aí, varias casas, dúas delas tiñan, pero tamén é verdad que non tuve a dicha de que esta costumbre de que me leran non os avós que se habían morto, os meus pais tampouco, de que me contaran estas historias. Que tal? Entón, pois eu escoitei alguna, pero en torno a unha mesa de camilla, que tiña ademais tres fardillas, estamos ao calor dun braseiro de vides e carbón de encino. Hai moitas razóns máis. Entre elas, pois, Vilamartín, sentirse aquí como en casa, sempre é un pobo de xente acolledora, xente moi, moi xentil, moi, moi xenerosa. Acabades de ser capital da cultura de Galicia, e vos digo unha cousa, é coñecido, xa, Vilamartín é coñecido en toda Galicia, nas comarcas das limítrofes. Pero é posible que dentro de nada sexa capital, non capital do mundo, pero sexa conocido é o nome de Vilamartín que se poda ver e coñecer China, Xapón, Francia, Alemania, en calquer parte do mundo, pois que espabelen un pouquinho de Vilamartín, non lle pase como os de Florencio, que como, non me fixeron caso cando dixen un matasello especial, un sello especial para o día en que se hermanen os povos de Vilamartín e a Gomera. Ali xa o fixeron. A mí mandáronme un sobre da primer día de misión. Non cabe dúbida que esos sellos van a percorrer o mundo entero. Así que non hai ninguna descompensación, que antes había moitas cousas que agora non vai haber, porque podía dar un baixón como outras cidades onde naceran, pois, xentes galardonadas co Día das Letras Galegas. Non, aquí isto ten que seguir o impulso, e, bueno, tedes aquí un alcalde e uns colaboradores fantásticos que ben seguro que vai a seguir adiante como sexa coñecido e recoñecido. E, claro, podía decir máis cousas, pero penso que aquí non me viñeste escoitar a mí, nin tampouco me parece que era eu todo o que tía que dice estas verbas. Por lo tanto, quero pasarvos aos auténticos protagonistas
desta xornada de hoxe, empezando, por exemplo, por Pepe Fernández. Xa non vos presento a eles porque son suficientemente coñecidos de todos. Bueno, de David, podo decir tamén, como el dice, que foi profesor de casi todos, tamén foi profesor das miñas fillas, e conste. Que ademais unha delas mo dice con moita frecuencia cando falamos estas cousas. Foi o mellor profesor que tiven. O sea que manda... E é verdad. De Toño, bueno, que vou dicir, historiador, bueno, todos xa sabes que xa non digo nada de él. E de Pepiño, a mi gusto me dicir Pepe das Pedras, porque dicen que porque ten moitos, un museo con moitas pedras, pero creo que anda sempre con alguna pedra no bolsillo. Casi sempre, bueno, sin ter mechero. Así que, sin máis, perdonadme que me extendera tanto.